tuveron que acceder por uno de los cristales. Esta mañá, a Corporación Chantadina manifestaba a súa repulsa a presunta agresión machista registrada onte na vila. Un alcalde visiblemente afectado, ao igual que os outros membros da corporación, presidía esta mañá a sesión plenaria extraordinaria convocada con urxencia por este motivo. Un importante número de medios de comunicación de ámbito autonómico e estatal asistían á sesión na que o rexedor Manuel Varela facilitaba as últimas informacións das que dispuña e cualificaba a xornada de onte como unha novela de terror. Unha situación esperpéntica na que o pobo en plenas festas daba un xiro dende a celebración a absoluta confusión e tristura. A agresión registrada onte pola tarde no local do centro da vila Chantadina e o atropelo nas inmediacións do San Lucas obrigaba a corporación local a suspender os últimos actos das festas previstos para este martes. Varela quixo facer mención e lamentar o que dixo foi un gran traballo do concelleiro de Cultura nestes festexos, que se viron empañados no último momento. Tamén agradeceu a solidariedade dos establecementos e postos que onte a noite pecharon as súas portas tras o sucedido. Despois do pleno, tivo lugar diante da Casa da Cultura unha concentración de rexeitamento da violencia na que participaron numerosas autoridades e algúns veciños e onde se gardou un minuto de silencio. O mandatario local, afectado de preto polo accidente no que faleceu un familiar seu e polos sucesos en precedentes acaecido onte, manifestábase así. Nos veo un final de festas, eu penso que o peor posible final de festas, non? Habíamos pasado uns días extraordinarios con un gran folión de carros, con unha afluencia de xente estes días enchantada tremenda, incluso coa auga que había que choveu, bueno, que eu non pude ir porque tamén teño un tío, un irmão da miña nai difunto en Carballedo, na Barrela concretamente, e que, bueno, pues, que incluso chovendo, insisto, que había bastante xente, con servicio de autocares para poder subir e baixar, e que, bueno, pues, estando no tanatorio da Barrela, chamaseme que se había producido un disparo na pista e que supuestamente, bueno, pues, o dono lle había dado a súa parella, non? Estou falando sempre con suposicións, porque mentras non haxe os informes policiais e xudiciais pertinentes, non se pode decir. Apunta a que así sexa, non? E estando aí, bueno, pues, se me avisa tamén dun atropelo, un atropelo que despois resulta ser de unha filla dunha prima irmã miña, e a verdade é que isto que nunca volvo a ocurrir en Chantada e en ningún outro sitio, porque é unha situación lamentable. Eu dicía, fai un ratiño, que isto cando o ves e o lees e os ves nos medios e che en outro sitio, bueno, pues, dice que desgracia, que mala suerte, non? Pero cando che certa directamente que isto é prácticamente insoportable, non? O mandatario chantadino confirmou que nin a policía local nin o centro de información á muller, así como ante outras autoridades, constaba denuncia previa algunha da vítima que permanece en estado crítico. Varela destacou tamén o proceder dos municipais na súa intervención no suceso. A policía local non feito encomiable, porque eles desde fora dicíanlles que lle abriran a porta para acceder ao local, en ningún momento quiso facelo. E despois, bueno, pues, tuveron que incluso foi romper un cristal, unha cristaleira para acceder ao local, con bastante risco para eles mesmos. Eu feliciteinos porque é un feito, digamos, que de moito mérito, non? Foron reducindo porque se resistía. Imagínate ou imagínese que nos este vendo que, bueno, pues, se vai a reducir unha persona que tiña un arma perto de, non? E que, bueno, pues, os tres policías locais hai que descubrirse ante eles e que, bueno, pues, non hai máis que felicitalos por o feito este, pero ante un feito desgraciado de todo, non? Todos os integrantes da Corporación Chantadina, así como o subdelegado do Goberno en Lugo, Ramón Carballo, a secretaria xeral de Igualdade, Susana López Abella, ou a deputada provincial, Pilar García Porto, participaron nesta concentración de repulsa o que apunta a ser un caso de violencia de xénero. No acto, unha das responsables do CIN en Chantada foi encargada de ler un manifesto de apoio e solidariedade á vítima e aos seus achegados.